tal, home? Ves por moito tempo, contame. Veño por un negocio. Ah, de que era marchar a Sasiña, non? Os teus negocios son rápidos. Este va me levar algún tempo. Cuídate, vale, Vito. Vete cuidado, Andrés. Petróleo, que che pasa? Nin que che molestase, que che preguntara por ele. Molestarme porque habería de molestarme. Sabes que che dixo? Podes facer o que che pete, eu non son teu pai. O botín do Melody valía tantos miles de pesetas. Como toneladas pesaba a embarcación. Pena que se fundise. Eso non é problema. Podería se traer o botín a terra, pero para eso facía falta algún carto. Non crees que fa unha boa parella? Quen o quen? Pareces parvo. Miña nai máis Andrés. Si ti o dis. Podemos argallar unha sea romántica para os dous. O que faja falla, Pascal, conta comigo. 5 millóns, que lle parece? Non sei que me dá a min que a sea co francés ten jato encerrado. Que va, muller? Pascal é moi amable, caínlle ben e convidou a cear. Quero ver a Berta coqueteando ca mona esa de Pascal. Seamos rápido despois marchades. Que va, non nos dá tempo, verdade, Fito? Pois logo seamos sós. Pois sí. O Melody, efectivamente andou por aquí. Sí. Pero saía de Porto Zas, non entraba. Cae nese maletín. Ábreo! Larga ou chamo a Garda Civil? Ti dirás. Vou facer agora o mesmo. Que le, Siria? O que escribiu don Florencio neste libro é sobre a Costa da Morte. Ai, sí. O seu artigo sobre Porto Zas, non? Sí. Fala dunha enfermidade que só existe na vila. Xa, o mal da gaivota. Aquí di que cando un sofre mal da gaivota quedalle o pescozo ríxido e que é contagioso. Sí, e os médicos non saben nin por que é contagioso nin como se contaxe. Ti tiveches algunha vez o mal da gaivota? Sí, pero xa hai anos. Hola, Antón. Hola, María. É ti por aquí? Pois xa ves, visitando a familia. Despois de 8 meses no Gran Sol é o que máis se bota de menos. Hola, tío. E esas bolsas? Son miñas. É que estás de vacacións. Non, acabouse o meu contrato. E agora que pensas facer? Pois vou quedar. E terei que instalarme aquí, porque xa sei que o piso de arriba está ocupado. Non está ocupado, está alujado. Se estivese aquí Suso non faría tal cousa. Se estivese aquí Suso, non teria que alujar a parte de arriba. Por canto tempo ves? Ainda non sei. Haberá que poñer outro prazo. Eso. Xa estou farto da comida do barco.
Quero darlle as gracias ao coro de Cormelle por vir hoxe cantar a Portosás, en especial ao seu párroco, don Vicente, que fixo un grande esforzo para conseguilo. Que che pareceu o meu coro? Non soa mal de todo. Non soa mal de todo. Cal é o sexto pecado capital? Que pasa? Agora vasme a examinar de doutrina. A envexa, Mancio, a envexa. Envexa eu. Se eu quero co meu coro... O teu que? Co meu coro. Se son 3 mulleres. É que 3 é un número ben bonito. A Santísima Trindade... Sí, Cristo e máis os 2 ladróns. Que queres dicir con eso? Non, nada, se está moi ben. Pero de aí a chamarlle coro para montar unha polifonía como esta. 11 e ben preparados. Como a ti, claro. Os resultados aí están. O mérito é da peza. Con esa sempre se triunfa. Non che digo que non. Eu de ti probaba incluíla no voso repertorio. A nós vannos máis as cousas modernas. Mais vos vale, porque coas voces que tedes, máis alá dun par de cumbayás ou dunha desas de Bob Dylan... E que pasa? A min gústame Bob Dylan. O que estea libre de culpa que tire a primeira pedra. Xa me tardaba a min unha frase das túas. E logo que? Vimos o sábado? Non, xa me amaño eu só. Seguro? Seguro. Agora mesmo estou traballando muitísimo co meu coro. Faltan uns pequenos asustes, pero o sábado que ven xa temos unha misa cantada. Daquela xa veño eu o sábado e miro como van eses axustes. Moi ben. Adeus, Amancio. Ata o sábado que ven. E agora como fago eu para preparar o meu coro en 7 días? Tesme que botar unha man, senón vou facelo ridículo diante de don Vicente. E ti non quererás eso. Ou si? A enfermidade ven sendo unha especie de falta de armonía no organismo. Que bonito. Sí. Dito así, sí. Pero se queres aprender algo de enfermería, xa te podes poñer a estudiar. E nos libros non veñen frases bonitas. Non me importa estudiar. Hai moitas ONGs que buscan voluntarios para ir traballar a Centroamérica. Se algún día decido apuntarme, pois necesitarei saber algo de enfermería. É un traballo moi duro, Muller, ti es médica, tampouco traballas tanto. Non, porque en Portozás pouco máis se fai que asinar partes de baixa, diagnosticar gripes, copiar receitas... Calquera cousa fora do normal, para Santiago. Non pensaba eu iso cando estudiaba a carreira. Non sei de que te queixas, que a mí me gustaría estar no teu sitio. Boas, doutora. Dilo por... Non falo contigo, Parva, falo coa doutora. Que tes? O mal da jaibota. O que? O mal da jaibota. Non lle sei o nome científico, pero nós aquí chamámoslle así. Vulgarmente, quero dicir, non? En vez, teño o pescozo rígido, como entalado. E non será un cabalo? E ti non serás unha coruxa? Dades lá. Digoche que pode ser unha dor muscular por unha mala postura ou algo así. Ao que en castelán lle chaman tortícolis. Cabalo, eu nunca oíra ese nome. Díxome outro día un señor maior que fun visitar. Un cabalo. Nada de cabalos, jaibota. O mal da jaibota, que lle sei ben os síntomas. Malestar xeral, calafríos, rigidez muscular, sobre todo no pescozo, febre... Pois non pareces ti moi febril. Pois iso é o que máis me preocupa, entendes? Non ter febre? Sí, claro. Levo todo o día tomando unha temperatura e, mira, 36,5, oites? De cociente intelectual. Non, de temperatura, Berta. O normal é que o mal da jaibota curse con febre. Eu non teño febre, ergo, o que teño non é normal. Non. Ti sempre coas túas teimas. Que non son teimas, Berta. Non, tampouco eran cando estabas empeñado en que había que chamar un helicóptero porque estabas a piques de ter un infarto. E o que tiñas eran unhas maniotas que non te lambías. Eu que sabía. Pois era ben fácil de saber, Estiveras xogando 1 hora seguida aos cuas, ti que non és moi deportista, que digamos. Ti tampouco eres moi bo irmán, que digamos. Era un bo cliente, era un caso interesante. Sí que é un caso interesante. O enfermo imaginario. Toma de atención, anda, que si practicas. De eso nada, a min eso non me toca. Quero estudiar medicina para ir ali a Honduras ou por ali de voluntaria. De momento non che son un membro de Coballas en Fronteiras, así que non me toques. Está ben. Xa terás tempo de curar
A malaria e máis febres tifoideas e desas enfermidades que ainda non teñen nome. Atendi o ti. Hasta logo, Paula. O termómetro é meu. Azul, non me Nigel. Hola. Que? Acabache o cursiño de enfermería por hoxe? Sí. Pois xa monteiche isto, pero non chuta. Para mí que está todo calla. Esa que las instrucción. Que instrucción, xa? Eu, a ollo, muller. A ver, aquí está. Before the first use, clean your karaoke. Que pouca vergonza tes, xa. Tan grandiña e ainda non sabe falar. Jo. A ver, limpa o teu karaoke. Deixa quedar, home, deixa quedar o libro de instrucción que son uns trapalladas. Canto máis lees, máis te serellas. Que é iso, che? Un karaoke. Un que? Karaoke. E de onde saiu iso? Do internet. A miña idea era pedir unha cadera. Sí. Pero mandaron isto. E non? Metí a jamba, non ves? Eche o botón que non era e mandaronche un karaoke. Eu non metín a jamba. Eu seguín as instruccións. E dalle as instruccións, se te mandaron un karaoke, por que pediches un karaoke? Devolvédelo e punto. Non podo. Agora xa o paguei con tarxeta. E máis dixo me manjo que a mellor quería luti probar. Claro. Como? Claro, descarado. A peña aquí botándolle unhas cantatas entre birra, que non? Sacaden eso de aí. Peña, me deixo quedar un par de días. Agora que está aquí, vamos mirar a ver, non? Veña. Carallo de la pases. Que dirá. Pois tranquila, Iria, que non ha de ser para tanto. Ai, non, cada vez que apareces... Ese é o teu tío, e supoño que terá un nome. Chamas Antón. Pois Antón é o irmán do teu pai, e tens que estar contenta de que vos visite. Meu pai e Antón xa non se levaba moi ben. E si? E ti como sabes? Polo que di miña nai. Eu o único que sei é que cada vez que aparece por aquí sempre manjonean todo. Quere mandar máis que mamá, ata quere mandar en min. Pero iso será porque quere cuidar de vos. Si, home. Non se sabe cuidar el só, sabe cuidar de nós. E onde estivo o teu tío todo este tempo? Embarcado nun pesqueiro. Fui ao Gran Sol. Pois logo terá moitas cousas que contarche. Ese nunca conta nada. Cando está en terra, o único que fai é sentar e ver a tele. E a túa nai que di? Miña nai sempre se enfada. Antón nunca ven para nada bo. Veña, que non vai ser nada, Tranquila. Mira que debuxo. Yo contento. Probando, sí. Este ya que está mal, Enjanaste, ainda por riba pega un chapao. Home, vai dai. Teño un ya como este na casa. Vou por ele. Vai, corre. Saber o que tes ti na tua casa. Veña. Pomba aí un dos meus. Antón. Bos días, primeiramente, non? Perdón, bos días, don Celso e compañía. E que queres ti? Un dos meus, xa cho dixe. Eu que carallo sei que é un dos teus. Hai unha morea de tempo que non apareces. Botabasme de menos ou que? Non te dixer a verdade. Pois se cada ainda me tes de cliente un tempiño. Chimparte do pesqueiro no que estabas, non? Acabousime o contrato, pero cando queira chámame. Currantes como a mí non atopan moitos. É que espero, Blau. Igual boto un tempo por aquí coa familia. Que familia? Cal vai ser a cuñada, a sobrinha. E faláchelo con elas. E que hai que falar? A familia, non? Non irás para ser outra das túas, non? Tranquilo, que xa non son o de antes. Seguro? Non. Pero segues bebendo de antes, non? Nada, Florencio, nada. Imos facelo ridículo, digo eu. Ademais, o coro de Cormella é moito coro do noso señor. É o noso, xa ves. Sí, xa vexo e xa oio. Vai a penitencia. Pois non sería mala idea. O que? O da penitencia. En vez de mandarlle rezar 3 Ave Marías e un credo, a escoitar o coro. Non quedaba un pecador na parroquia. E tamén podían cantar en playback. Como? Sí, home, como fan na televisión.
Que pos un disco e os cantantes moven a boca e fan que cantan. Pero eso sería unha mentira. Sería, pero... Habíanse de dar conta. Don Vicente non é parvo. Estivo toda a mañán adoutrinándome cos pecados capitais. Ambexa, ambexa, se agora me collen unha mentira. Pois algo terás que facer. Esperar un milagre. Moito milagre tería que ser ese, eh? Xa. Que? Que lles pareceu a cousa? Muller, empeño poñedes a abondo. Non, iso sí. Non nos vexo moi entusiasmados. Pitusa, entusiasmados, o que se di entusiasmados. Xa. Pois non hai máis cera que a que arde. Non hai máis cera aquí. O que tes que facer é buscar voces fora da igrexa, Amancio. Voces laicas. Un coro de Babilonia. Pero é que o coro non é só algo religioso. Que está ben, cuidado, eh? Eu niso non me meto. Pero un coro tamén é unha cousa cultural, social. Sendo así, se atopamos boas voces que queiran cantar na igrexa, así aproveitamos para que entren aquí algúns que non entraron na súa vida. Pois non se fale máis. Eu mesmo axudarei a que encontre as mellores voces da vila. A ver que tal cantan os veciños de Portozás. A ver. A ver. Sorte. Falta ese. Está, muller, venga. Ei, Paula, man, que levades todo o santo día rompéndolle a cabeza a xente co aparello ese. Ou funciona ou tirades con ela a cañeira, acabou. Pero se só é isto que lle pasa aquí. Non só nada. Hola. Veña, home, pero... Hola. Non veña nada, Marco? Hola, Berta. Que tal? Que? Como quedou de meu irmán? Pois, se che son sincera, tengo un pouco despistada. Ben, será maula, seguro. Non, di que se sente mal, é que lle dan arrepios polo corpo, é que ten o pescozo non sei como dixo. Que ten como... Como entalado. Sí, xusto. Andaba con el revirado. Así como quen vai camiñando direito a Coruña mirando para Santiago. Sí, Mangui, sí. Supoño que é unha mala postura. Pois supós mal. É o mal da jaibota. Ti non lles fajas caso, Son supersticións e parvadas daqui. Que? Mira esta. Como quer percorrer o mundo, xogando as enfermeiras, pois falla a rosca médica. Pero ti que tes? Se dixo eu. Eu non lle fago a rosca a ninguén, Non, veña, agora en serio. O mal ese da jaibota non existe. As jaibotas existiron sempre. Pasa que últimamente son unha plaga. Pero ese é un problema moi noso, A ver, listo. E que tratamento ten? Ningún. Pero ti tranquila, que tampouco é cousa chunja de palmala, Que ver isto? E que lo andamos? Estamos minguando, non? Mareas mortas e todo. Minjuando nova 2 días pasa. O mal da gaivota, non? É lo. É por que lle chaman así? Porque é como unha jaibota. Anda por aí voando e nun momento dado, pois é o carallo. Quen lle toca, tocou. Chas! Cuya grandeza consiste... Giulio Andreotti. Isto só ten 5 canles. E cantas querías? Home, unha cousa como é debido, non esta miseria. No barco tiñamos unha televisión que collía de todo. Pois quedar a salón. Todo cansa. Moita televisión, moita sala de xogos. Pero se non ves de vez en cando por terra, acabas criando escamas. Onde vai o yogur que había aquí? Onde chocolate? Sí. Comeno eu. Vaya. Un ao deitar este, outro pola mañán, outro agora. Era o único que quedaba. Tampouco será para tanto por un yogur. Era para Iria. Dalle un plátano. E por que lle hei de dar un plátano se ela prefire un yogur? Ela preferirá o que lle dean. Tampouco lle tes por que cumprir todos os caprichos. A modo, Antón. Tampouco é para tanto darlle un yogur. Pero se non o hai, a min de pequeno daban o que había. E o lliño con protestar. Pero ti que dis? Como non está aquí? Hai media hora que saiu da escola, polo menos. O teu é que non ten nome. Chegas sin avisar, instalaste. Arramblas con canto hai na neveira. Agora queres gobernar o horario da xente. Pero... nin que isto fose a túa casa. E non é. Como? A casa deixaron-nola en herdanza, meus pais, a min e a Suso, os 2 irmáns. Eu sempre entendín que ti renunciaras a túa parte a cambio dunha compensación. Sempre entendín, sempre entendín. Aquí cada quen entende o que lle convén. A metade desta casa que me corresponde a min
vale máis que a tal compensación da que falas. Porque amañamos, pero daquela valía o que ti quixaches que valera. Amañástela porque vivistes nela xa antes de morreren os vellos e aforrástelo o diñeiro do aluguer. Así que a min correspóndeme a metade da... como lle chaman? Da plusvalía. Pero ti que dis? Antón, ti firmaches un papel. Un papel? Que papel? Onde está ese papel? Pois non sei. Eso tiño Suso da súa man. Pois se ti non o sabes, eu menos, como comprenderás. De calquera maneira, a metade desta casa é miña. E eu aquí fago a metade do que me dá a gana. Prefiro mil veces estar traballando aquí no único antes que estar na casa e telo que aturar. E por que non lle dis que se vaya? Sei, Berta. É o meu cuñado e tampouco me importa que estea na casa. Vamos, si me importa, pero que lle vou facer? Xa mangonean poucos maridos para ter que aturar tamén os cuñados. Nada, nada. Aire, rapidamente. Xa, pero a casa era de seus pais. Sería de seus pais, pero agora é túa. Pois non se ten tan claro. Diz que a metade é dele. E ata reclama os dereitos do valor que colleu a casa desde que amañamos. Pero entón a cousa xa non é de broma. Isto é moito máis que ser maleducado. É que non é só que sexa maleducado, que o é. Pero a cousa é máis ben daqui, que non lle rese moi ben. Pero o da casa vai en serio ou é que bota por fora? É que el deixara solucionado con Suso. Pasa que... Non sei, é que despois do de que... Xa. Claro, de faltar Suso... Xa. Pois non... É como non o dan, vamos, por morto. Eu tampouco me parei a mirar se estaban amañadas as cousas ou non. Fala con Andrés. Xa, xa o pensei. Pero ten que ser sen que el o saiba, entendes? Porque Andrés non lle cae moi ben. Mais ben non o pode ver diante. Pois non lle vai quedar máis remedio. Se quere movelo da herdanza, vai ter que pasar polo xulgado. Ai, espero que non. Bueno, Magri, acabouse co aparello este. Non, porque levas todo o día boxándolle a cabeza a cañeira con ela, acabouse. Veña, que... Non, lárgame todo isto, que non o quero ver. Tampouco para ser por así, Xa non o quero. Meu, Haxa paz. A ver, que é o que pasa aquí? Este que lle monta un karaoke aquí do máis molón e mire como me agradece. Cala. De onde sacaches? Cousas de Paula, a ver se o devolvedes dunha vez, que isto non é... Non, Petróleo, un momento, deixa estar aí, manca. Eu tal para a proba de voces. Así a xente non se corta. Boa idea, sí, señor. Don Amaro, Flores, non me fajades isto. Petróleo. Andamos buscando voces pro coro da igrexa. Se cadra podemos aproveitar o chisme ese. Isto non ten cancións de misa. Traballa yeye, rock and roll. Non importa, Petróleo. É por saber como canta a xente, simplemente. Mira, facede o que queira. A ver, Mango, e pon aí calquera cousa. Calquera cousa non sei se terá aquí, pero algo ha de ver. Herdeiros da Cruz. Esta é boa cousa para... Herdeiros da Cruz. Unha agrupación sacra con guitarras eléctricas. Bravú sacra. Un vídeo... Non. Xa que estamos no gran... Veña, Curiolo, que nesta triunfa. Antonio Peluquero non fai milagros, pero ten o remedio. Despois de tanto tempo non podo facelo, mamá. Tens que comprendelo. Seguro que é necesario, Berta, sí. Hache que facer unha analítica para saber o que ten. Sei de sobra o que teño, Paula, o mal da gaivota, oiches? O mal da gaivota. O cerebro dunha gaivota é o que tes ti. Todos vós. Tes unha viriase, pero non sei de que tipo. Facemos unha proba e listo. Unha viriase. Unha enfermidade producida por un virus. Que virus? Non te preocupes. Que no virus no que pensas ti non o has de ter. Non, ese como non o colleras xogando tute, co tempo que levas ti en dique seco. Señe, que sabes ti da miña vida íntima, A ver, Que non me acrave ela, Pero se o sabe facer moi ben. Un momento. Vou practicar. Xa, practica cos coellos, sí? Anda, deixa que fago eu. Un momento. Esa agulla esa ten... está, eu que sei. Está aquí.
Non ves que isto é material absolutamente estéril, de usar e tirar? Non se te crío, veña. Pero se non se acravei aínda, relaxa o brazo. Pero o corpo xa intúe. Sempre lle tivo medo a estas cousas. Na mili sei que estivo a punto de non ir para que non o vacinasen. Ti quen che contou eso? Papá. Partes a jolla, Berta. Ladislao, non me sexas neno, teño che sacar sangue. Non teño sangue, mira, non o trouxo, esquecime. Mira que es cobarde, Ai, non teño pulso. Teño que ir buscalo, marcho, seguida veño, Ladislao, pónteme quieto que non acabamos hoxe, relaxa o brazo, veña. Jesús, canto litros me va a sacar con esa jolla? 20, non? Non é nada. Isto parece o dispensario de Drácula, Mira, este tubiño, non é nada, ves? Ai, que me vou, ai, que me desma... Faríasnos un ben. Ai, ves, xa me desmayei. Ladislao, é imposible. Que hora é? As 8:00. Vamos botar veredicto. Vas a acender a tele? Claro. É que eu estou lendo. Vai ler no teu cuarto. A mí gusta-me ler aquí. Pero aquí está a tele, non? Merda, a única botella que quedaba. Desde logo, tua nai, para currar nun único, non ten a casa moi provista. Que morro. Colle un trapo e limpa isto. Limpo ti. Que? Que o limpes ti para algo tiraches. Tes ti moitos fumes. Vale, deixo así. Cando chegue tua nai xa veremos o que pasa. Colle unha baeta. Vale, ben isto. A mamá non lle gusta que colla trapos da cociña para limpar. Pero mamá non está. A que hora sae do súper? As 8. Pois xa tiña que estar aquí, non? Porque había de estar aquí. Para atenderte. Eu podeme atender eu soa. Anda. Esta serie está a tope. Sobre todo polo abogado ese calvo. Andes di que é todo mentira, que os xuíces non van así na realidade, que os abogados non visten de detectives. El que sabe. Mas que ti é xuíz. Moita lei tes ti o tal Andrés ese. Pois sí, E se cadra tua nai tamén. tamén. Claro, por eso non está aquí. Que? Que estará co tal Andrés ese ou non? Pode, son amigos e vense. Ah, son amigos. Son. Como de amigos? Bo. Home, ti outra vez por aquí. Viña a ver se necesitas unha man. Pois non me viña mal. Hoxe non teño acólito. Non me refería a iso, pero se fai falta tamén chaboto. Quen sumilla será ensalzado. Non sei eu que ten de humillante axudar a preparar a misa. Era unha frase, home. Moito che gustan a ti as frases. Referíame ao voso coro. Se precisas que che bote unha man para seleccionar as voces ou para preparar o repertorio. Non fai falta. Estivemos probando voces toda a tarde. E con que daba o ton? Con ese harmonium de cando Mozart fixo a primeira comunión. Porque outra cousa por aquí non che hai. Non fixamos as probas aquí. E logo? Fixámolas no bar. No bar? Queres facer un coro para a igrexa e faz as probas no bar? Nesta parroquia somos moi posconciliares. Onde dous de vós se reúnan no meu nome, ali estarei eu. Pero cada cousa ten o seu sitio. O sitio era perfecto. Era o bar da confraría. E que? A confraría de pescadores, como a Pedro, Santiago, máis evangélico, imposible. É que cantastes 4 vellos mariñeiros. Ui, se eu che contase o que cantamos. E que tal? Un éxito rotundo. Rotundo. É igual, non tedes nada que facer contra o coro de Cormelle. Home, nós non imos contra ninguén. Ti ben me entendes. Pois non. Non sei moi ben o que queres dicir. És moi listo cando queres. E ti tamén. Hola. Está María? Está e non está. Perdón? Está na casa, pero non está para recibir a ninguén. Que xa non son horas. Ainda non son as 10. É que teño problemas coa auga quente, quería falar con ela. Son Andrés, o inquilino de arriba. Sei de sobra quen és. E a ver se pensas que por seres xuiz xa podes andar pola casa da xente como se fose a túa. Perdón, estou lle dicindo que teño problemas, quería falar con ela, eu. E que faz aí de pé? Senta. Que confianzas. Como estás, María? De primeira, xa ves. Vale, deixo vos sós. E poño un vaso de viño, que dis que ten problemas coa auga. E ti que faz con esa bata? Que ten? Onde a colliches? No roupeiro, quédame ben,
Era desuso. Xa o sei, por eso a puxen. Pódese. Pasa, pasa. Estivenlle botando unha ollada ao libro que me pasaches, o das enfermidades tropicais. Son un mogollón. Pero non as tens que mirar todas. Mañá chamamos a Sanidade Exterior e preguntamos que enfermidades endémicas hai en Honduras, vale? Que é eso? Os resultados das análises do teu irmán. Ah, xa chegaron. Oficialmente non, mandaron máis por fax para que os fose mirando. E que? Non se confirman as miñas sospeitas. Ningún indicio de viriase. Inda máis. Non hai indicio de patoloxía ningunha. Que ben. Que mal. Vou ter que seguir aturando as súas hipocondrías. Prefería que tivese algo. Muller, ti tamén? Algo sen importancia. Recetarelle calquera cousa, unhas inxeccións. Non, eso non, que o matas. Pois son supositorios logo. Eso xa non sei se lle gustan. Como di, non sei nada da súa vida íntima. O caso é que me deixe en paz. Agora vai volver coa teima esa do mal da gaivota. Ainda vai ser certo. Paula, por favor, como os da ONG che saiban que lles das creto a esas trapalladas... Ai, dar non lle dou, pero... Da igual, anda. Vamos tomar algo, que levo aquí toda a tarde pechada. E total, para qué? Xa verás, montamos un karaoke no bar. Un karaoke? Sí. Mandaronme por equivocación e por non devolvelo. Veña, vamos, que me apetece ver. Gracias. A ver, non hai ninguén máis que queira probar. Pero, don Amancio, páreme se aínda non escarmento o chollo ese. Debería. Pero agora está empeñada a miña honra e hai que seguir probando. Berta, agora ti. Eu? O meu traballo é curar a xente, non matala a sustos. E quen se vai asustar? Aquí xa estamos curados de espanto, todos. Non lo dirá por min. Non, ti és un grande artista. Un pouco incomprendido. Máis que incomprendido, incomprensible, diría eu. Vai a letras, meu fillo. Veña, Paula, tócache a ti. Eu, non, gracias. Mira ela, a dona do invento é Joresca que se tamén é... Eu non son a dona de nada. Eu trouxeno por aquí por se quería petróleo probar. Ademais, fuches ti que me insistiu. Pois non o quero, cantas veces vos lo teño que dicir. Se don Amancio terminou co que tiña que facer, por min xa podedes devolver e vía. Sí, eu xa terminei, Veña, desmontándome eso xa, fora do bar. Karaoke. Ainda falta este. Faltou para qué? Para entrar o karaoke, vir por aí. Ese currar non sabe de música. E sabes ti, Jopiña? Pois eu tamén, ou que? Eso aí non que demostrar, curras. Pilla aí. A ver, este chutáfono non me gusta, Xa. Nunha boda ou nunha troleada, ainda que carallo, pero... Si, o que hai é moito cajis. Moito que? Cajis, canjelo, cajado... Medo. Eso. Quen dixo medo? Tes aí algo de Andrés do Barro? De quen non? Vou mirar. No grande Andrés do Barro, Pauliña. E ti sabes de música, ignorante. Non busques Majo que non vas a topar nada. Majo, que merda de aparello é este, logo? Tanjaron, home, non ves que tanjaron, pegaron o pau por internet. Traen música, non reliquias. Quietos aí. Este é un invento xaponés. Os xaponés saben o que é bo. Dalle que respeto, curras, a ver se traballa. Aí tes, curras. Curras. Estás? Estou. Abra o pantalón. Ahora. Aí vai. Que muller máis xeitosa a que eu encontrei. Que doces foron as verbas que eu lle escoitei. Ela ficaba na praia tentada na areia, con os ollos abertos eu lle ela, eu lle dixen que e me dixo que déxame ver o corpo dourado o noso primeiro do mes de abril. Colle as estrelas foron feitas para ti. Teu corpo xeitoso, indoso bordarea, o teu móvil mestre como as ondas do mar. Teu goce balance como un vento que leve. Teu corpo xeitoso.
privilexiada, sí, señor. Un milagre. Pucho Boedo, San Pucho Boedo, general, sí, chapapote. Logo, contamos contigo, non? Comigo para qué? Para cantar na misa. Home, non. Na misa, hai que me desestabilizo con a risa. Para cantar no coro. Currás. Ai, non, Don Amancio, eu teño moito respeto. E a xente que vai á misa tamén. Ten que ver de todo, claro. E logo, cal é o problema? O problema é que tiña que haber un milagre para eu ir á misa. Desde a última vez que estuvo aquí o obispo dando as hostias, na confirmación aquela, non volvín á misa. Pois xa vai sendo hora de que volvas. O sábado ás 8. Non, don Amancio, non. Que se abre? Que eu son moi pecadento, me cago en nada. Veña, onde vas? Buscar os hechos. Se dejan as hostias do sol. Que, xa marchou? E ti que máis che dá? A min nada, que me parece que lle dá moito a ti. Sei que non vives en uns pantalóns ao lado. De que falas? Ti ben sabes de que falo. Mira, Antón, tesme farta. Primeiro chegas aquí sen avisar para nada. Despois instalaste na miña casa como se fose un hotel. E ainda por riba... Un momento. Eso da miña casa non o dixas con tanto aquel. Que xa che dixen como están as cousas. É como están. Pouco claras. A lei está da miña parte. Eu teño dereitos adquiridos. Que tes que? Eso, que poñamos por caso que non aparece o papel ese. A casa era propiedade familiar dos Maroto. Eu son Antón Maroto. Xa, pero despois pasou a ser domicilio conjugal de Suso e máis meu. Pero como o Suso desapareceu, e mentres non o dean por falecido... Cousa que estás desexando. Eu non desexo nada, Antón. O único que quero é que se aclaren as cousas como dis ti. Ademais, tamén, segundo a lei... Segundo a lei. Moi posta estás ti en leis. Que pasa, asesórate el? Pois sí, asesórame el. Que pasa? Onde? Na cama? Mira, Antón, non che consinto que... Pasei, perdón. O que pasa é que me rebenta o tipiño ese. Que ten el que rañar aquí. Ti é a muller do meu irmán e non me gusta que... Non che gusta que? Pois que... Mira, tesme farta. Non che consinto que te metas na miña vida. Non te poñas así, muller. Eu sei que te sentes mal. E comprendo. Pero para algo está a familia, non? Que familia? Eu, sen ir máis lonxe. Eu quero che ben, María. Xa se ve. Sí, quero mirar por ti. Ata podíamos ser amigos. Como? Canto da casa non hai problema. Habendo boa disposición, eu non son Suso. Pero son máis parecido a él, non? Ai, mira, Antón, o teu é de película. Mira, sempre souben que estabas mal, pero nunca pensei que chegases a tanto. Don Amancio, para que quero que era hora? Eu que sei, para enredar os nenos na catequese ou para el cantar Oliú na vez da salva, el toda canta modernidade aí no mundo justolle. E ainda por riba, Pablo, dixoulle a metade de preso. A mí tamén che daba ambiente, non? Parecía este o Festival de Eurovisión de señorita Pepes. Monsieur Mangui, De Poix, Mr. Mangui, 2 points. Leva o tipo xojado. Pois mira, non era mala idea. Hola. Hola. Bos días. Bos días. E cóbrame xa. O meu e aí o do Paisa. Non, gracias, o meu xa pago eu. Que pasa? Non te gustan os meus cartos? Nin me gustan, nin me disgustan. Simplemente non quero que me invite. Eu gaño os cartos honradamente. E a miña invitación é tan boa como a súa. Antón, por que terás que estar toda a vida meténdote ca xente, meu? E el porque se mete na miña vida. Home! Perdón, non entendo. Por que di vostede que me meto na súa vida? Veña, déixate de comedias e de fachendas, que aquí todo o mundo sabe que lle andas detrás das saias á miña cuñada. Detrás non, dentro seguramente. Non te me metas con María que te poño fora... Tranquilo, Petróleo. E por moito que sexa xuiz, eu teño os meus dereitos. E se esa casa era dos meus pais, tamén é miña. E ti non tes por que entremeterte en cousas de familia. Perdoe, pero non me entremetín en nada. María fixome unhas consultas e eu atendina. E se tanto lle preocupase a familia, debería comportarse cun pouco máis de respeto, non lle parece? E que che importa a ti como me comporto, como me deixo de comportar eu na miña casa? Na súa casa non, na casa de María, hoxe por hoxe. E se quere reclamar, inicie os trámites legais e xa se verá. Pero, mentres tanto, vostede nesa casa ou é un invitado, se merece serlo, ou é un intruso. E o que merece que o voten. E que me vas votar ti? Antón, non che volvo dicir,
Moita labia o que ti tes. Vénseme que vives de engedellar a xente. Pero por moito que sexa xuís, a mí non me pos medo. Ni non pretendo. Aquí non é xuís. Aquí é só un cliente que quer almorzar en paz, enténdelo ti? Que me bote fora do bar, logo. Déxeme tranquilo, vamos. Parece que nos cajamos, señoría. Fora, acabouse. Pasa. Petróleo, é igual, deixa. Que non? Que me bote o señor xuís. O señor xuís goberna no xulgado. Na taberna a xurisdicción é miña. E veña alargando. Todo día igual. Gacho, non sabes como che agradezo a man que me estás botando, eh? Mellor traballan 4 mans que 2. Home, claro. Mas eu quería largar esta noite. É nova. Quen? Ai, a lúa. Non sei, eu nunca lle dei moito aquel. Pois ten. Terá, pero eu nunca lle dei, que é? Ainda cos allos, só. Que se plantan en minguante, eu planto sempre cando cadra. É como veñen. Como cadra. Bos días. Non son malos. Que hai? O que hai, ben se come. Como? Era un falar, ó. É un falar. Moito che gusta a tío de falar. É moito máis o de cantar, Ah, faz o que se pode. Mira, Evaristo. Déixame. A ver, Evaristo. Se ti foses seleccionador nacional, deixarías na casa o mellor dianteiro centro que tiveses? Para fútbol tamén hai que saber, eh? Non é cuestión de andar dando voltas por aí. Directo, Florencio. Hai que ir directo. Directo a onde, don Amancio? O que che temos que falar. Necesitamos te procuro. Xa sabía que o fútbol non era o seu, eh? Nin o teu. Xa, pero pregúntame que és. E que dis? É que vou dicir? Si ou non? Non. Veña, home. Que non, don Amancio, que non. Que eu na misa pinto menos que... Que unha truita en alta mar. Aí está. O da misa é o de menos. Con perdón. Agora o que está claro é que a túa comunidade necesita. Necesítame... Eu xa fixen, eh? A xente, ó. Non, deixademos de atrapalladas. Se dixen que non. Mas quero ir ao Curricán. Pero a esa hora, precisamente. Pois sí, precisamente, sí. Ao Curricán hai que ir cando hai que ir. Nada, Florencio. Aquí non temos nada que facer. Está visto que os de Cormelle van mexar por nós e imos ter que decir que chove. Alto aí! Que pintan os de Cormelle nesta festa? Me cagen na Mariluz. O sábado temos unha misa cantada e vai vir don Vicente. Quen? O párroco de Cormelle, que di que a súa xente canta moito mellor que a daqui. Pero ese non o dirá por min. Dío por todos. Eu canto mellor que os de Cormelle, ainda con un carozo na boca. Eso mesmo foi o que lle dixen eu a don Vicente, pero non me criu. É como a Santo Tomás, se non mete ali o dedo... O dedo é máis a man inteira. Se quere ver que veña un día ao petróleo. Don Vicente, non che home de tabernas. Tampouco eu son home de igrexas. Viño, hai abundo nas dúas. Pero que, Evaristo? Que, ó? Anímate, ó. Que che gusta? Ai, me desviar, ó. Esa voz que tes, Non me vas a ver. Pero despois que lá. Te unha risa. Come un café, Petróleo. Estou aquí, eh? Xa sei que estás aí. Un café negro, Petróleo, vale? Ok. Que? Parece que a jaibota non se vai, eh? Non, home, non. O malo é que non teño a seguridade que sexa da jaibota. Se cadra é outra cousa. Está o café aquí, eh? E que vai ser, home, que vai ser? Non vaciles, non? Pois eu que sei, algo vascular, por exemplo, non sei. Pero onde oiches ti que por un problema vascular te quedaste así a cabeza mirando para a cuenca? Non te burles, non. Hai centos de enfermidades agardando a que as collas. Oiches, é máis no teu caso. Aí está a doutora. Hola. Que hai do meu, Berta? Nada. As análisis dan todo normal. Hai todo normal. Oiches, todo normal. Polo visto é normal. Que pasa? O pescozo. Xa podo movelo, mira. Ha de ser algo psicosomático. Que? Psicosomático. Sí, psicosomático. Para os médicos todo é psicosomático. O que non entendedes? Psicosomático. Esa é a vosa coartada. Pois logo será que o outro mal típico da Costa da Morte é moito máis serio do que pensaba. Que outro mal? O mal do vento. Iso de que a xente de por aquí tolea con tanto vento.
Porque senón xa me dirás unha enfermidade que chega e se vai así sin máis. Xa che dixen que había que esperar o cambio da lúa. E hoxe cambia. E por onde irá? Andará volando por aí, xa pousará. Quen? O mal da gaivota, Bertiño, non se cura. Só se traslada. Xa o dixo Newton. Ou fui Einstein? Fui Newton toda a vida. Fui Einstein. Bueno. Gracias por lavaresme a roupa. De nada. Lavou na lavadora. Queres que lle paso o ferro? Non fai falta. Total, vais a enrujar outra vez. Sobre todo se agardas así. Anda, trae. Antón, teste que mirar. Que? Que tes que ir a un psicólogo. Pero ti que dixes, estás tola? Non, tolo estás ti. Que non te pases, María. Teñamos a despedida en paz. Antón, eu dixocho polo teu ben. A ti pareceche normal o comportamento que tiveches estes días? Se foi normal, es un cabrón. Que non te pases. O que te pasaches fuches ti. E se non es eso que che dixen é que non estás ben. Pásanos a todos de cando en vez. Habería moito que falar. Mira, Antón, o que teñes que falar, falao con alguén a quen non lle fagas mal. Non é por min, é por Iria. Non quero que se levante todos os días e que te vexa aquí diante. Prefires que vexo o tal Andrés ese? Antón, eu non sei como vas a acabar ti, Cando vivía Suso ainda te controlaba el, pero agora... Non te preocupes por min. E non dixas cando vivía Suso, porque se cadra ainda vive. Estou desexando ver ese solista do que me falaches. Pois creo que non vai poder ser. Elo. Está rouco. Eso, está rouco. Exceso de ensaio. Non, exceso de traballo. É mariscador. Esta noite saiu mariscar e a friaxe xa se sabe. Pois no noso coro temos mariscadores e mariñeiros e non se poñen roucos por ir en o mar. Non é rouqueira, exactamente. O que pasa é que ten unha tesitura fora de serie. Ten un rexistro un pouco tocado. Claro, el se non está en plenas facultades... Claro, no... claro. A verdade fará vos libres. Toma frase. Pero por que non recoñeces que nunca existiu ese caruso? Existiu, sí, existiu. Existiu e... Existe. Aí o tes. Achuntámonos pra agradecerche a ledicia do día que cai. Como chunta jaliños fitiños, cando a tarde se vai indo sol, a calor das tuas alas quentiños, na tua paz nos acolla, Señor. Xúntate e achegámonos canso do traballo do día, Señor. E parece que se lle foi a rouqueira. Parece. Pois xa me dirás como, porque nós temos casos como este, nin con mel, nin con coñán, nada. Un milagre, Vicente. Un milagre. Noso pai a tardiña, xúntate que nos levas da man. Dalle. ¡Gol! Perdiches, así que... Que non, che dixo que non e que non. Tes un trampón. Porque, a ver, onde pan ese escrito lá? Home, escrito. É o que se chama dereito consuetudinario. Canto? Que o costume fai lei, veña. E o costume di que o que queda cero ten que pasar por debaixo. Se non pregunto a petróleo. Sei que é o que ten aquí a suscripción, non? Che, ou a fosiñas ou non xogas máis durante un ano. Vale, vou. Un éxito, señores, un éxito rotundo. O que? Currás cantou como os mesmísimos Ángelos. Na misa. Pois claro. Non se dixo que non quería ir. Pero ao final fui, tiráballe moito pique cos de Cormelle. E deixou o pabillón de Porto Zas, pero que moi alto, Moi alto, sí, señor. Sí, de veras. A verdade é que sí, cantou moi ben. Mira ti para currás, ainda se vai dedicar a canción. Mi madrina. Pon que alguén o descubra, descarado, que non? Pois tiñades que ver a cara que puxo o don Vicente. Sorría todo beatífico, pero eu sei que por dentro estaba que rabiaba. Que don Amancio, Levitaba. Como? Que dis que?
Que alucinado. Que, señora alcaldesa, unhas copiñas de champaña para celebrar o evento? Non, champaña non, que non me presta, pero vou tomar un refresquiño. Petróleo, o que manda, señor. Unidos vos. Agora vimos. Berta? Nós temos aquí unha débeda pendente. Cal? A revancha. Ai, sí. Veña, pon chapa. Espera. Antes... Que? Contentiña? Xa próxima pasas ti. Gracias por me botaros unha man antes. O que? O de Antón. Non, eu non che botei máis ninguna, simplemente lle dixen o que pensaba. Pois en gran medida marchou por eso. Non, marchou porque te lle dixeches que marchase, que é o que debiches facer no primeiro momento. No fondo, dame pena. Creo que non anda moi ben. Xa, iso é evidente, pero ti non lle tes culpa. Eu creo que é algo dos nervios. Hai tempo que ten problemas. Si, ademais de aí petróleo que andas en un peso. Se acaba de chegar do Gran Sol. Xa, pero saber en que historias anda metido. Para min que é dos nervios. Preguntamos a Berta. Berta. Sí? Que che pasa? O pescozo non o podo mover. Quedoume coma... Como anda lá? Sí. Home, xa sabemos onde pousou a jaibota. Hai un cruceiro, vela aí a xente vai falar sempre do seu amor, chen. Isto é o camiño que me leva a San Antón. Pois a ver se chegas dunha vez. É un camiñinho cheo de pedras e de amor. Pedras as que había que tirarche a ti para que calaras. Que di, don Amais? Que cales dunha vez. Vostede dixe que podía vir. Sí, xa sei. Dixen que podías vir cando quixeras. Pero levas unha semana dándonos a burja. Pero justalle, Home, justa. Pero todo en pacha. Quería que cantar, pois agora canto. Non, se a min pareceme ben. Pero tamén podías ir ao bar ou á praia. Xa, para ali non é a reverberación que hai aquí. Aquí? A reverberación. Como dixo don Vicente? Como lle chamou? O que? A cantarse músico. A copelo. A capela. Cantar a capela. Será a igrexa, porque a capela está moi grande. Sí, e na igrexa quitas a jorra. E logo isto de... O tren que me leva pola beira do miño. O tren! Parece que entra no túnel, don Amais? Sí, pero para o tren que eu quero baixar. Me leva polo meu camiño, o tren vai andando pasiño, e vai me levando cara ao meu destiño. A ver se descarrilas dunha vez. Que me espere na en marcha, eu tiro-me en terra da marcha. felicidade. Chu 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 chu.